Buenas, buenas. Hoxe quería vos enseñar unha pequena novidade que aquí na tenda está tendo moitísimo éxito xa dende o ano pasado e que volveu este ano. A trampa ecolóxica para moscas. Unha trampa pensada para uso exterior que, vamos a vela, trae un par de bolsiñas de atraínte. Esperade, a ver se somos capaces. Ten estas bolsiñas de atraínte que mezclado con auga cerramos a trampa e podemos colgala nun porche, nun sitio onde nos molesten as moscas. Vamos a facer un churrasco aí coas parrillas da peneira que mercachedes aquí, pois este sería un gran aliado, porque é unha trampa, un atraínte para moscas que quedan aquí encerradas dentro e deixan de dar a tabarra. A verdade é que funciona moi ben, temos moitísimos clientes que están a repetir e recomendable para eso, como vos digo, para zonas exteriores. É unha das únicas solucións que tedes para esas molestas moscas que a veces nos estropean un bo día de festa.